Día novamente, gracias, señora presidenta. Hoxe volvemos unha vez máis co asunto de Povisa, onde preguntábamos ao conselleiro de Sanidade por esta cuestión. Tiñamos poucas esperanzas de ter unha resposta que xustificase, dende logo, o saneamento que se deu con cartos públicos da empresa para a súa posterior venta, e eu quero incidir hoxe nesta cuestión, sin remontarme excesivamente, como fixo onte o conselleiro, con ese histórico en relación a Povisa. Como xa expresei onte na intervención da sesión plenaria, non foi o primeiro intento da compra de Povisa por parte de Ribera Salud, e no anterior intento xa o Partido Popular parece que non tiña impedimento a esta cuestión. E hai que recordar que aquela altura, despois da asinatura do concerto do ano 2010, esa renovación, os compoñentes de Ribera Salud eran distintos aos que se compoñen. Estaba participado fundamentalmente por Bankia, que era tamén naquela altura un dos compoñentes principais da Unión Temporal de Empresas ás que a Xunta de Galicia tiña confiado a construción e a xestión do novo hospital de Vigo nese caso. Pero, indo ao concreto, ao día de hoxe, en realidade, xa o pasado ano, cando a empresa manifestou a súa intención en entrar en preconcurso de acreedores, dende o noso grupo trasladamos que non entendíamos como unha empresa pertencente a un holding que sumou unha facturación o pasado ano de 836 millóns de euros podía entrar nun preconcurso cando en realidade patrimonialmente tiña capacidade de facer fronte ás súas contas. E o que entendíamos xa aquela altura que iba a acontecer é que se iba a renegociar dunha maneira vantaxosa para a propia empresa a situación do seu concerto sanitario, toda vez que a empresa concreta, Povisa, estaba dando unhas perdas dunha media de 7 millóns de euros anuais, e que iso iba a facilitar posteriormente a súa compra. De feito, saíron outros nomes como foi Quirón Saúde para facerse cargo da propia empresa. Nós nos opuxemos dende o principio e o noso posicionamento foi claro. A Xunta debe asumir a atención sanitaria das veciñas e dos veciños da comarca. O pasado ano, nos, como saben as súas señorías, solicitamos as contas á propia Xunta de Galicia, non nos las facilitou, as reclamamos ao rexistro mercantil, inicialmente non estaban depositadas, e denunciamos perante a autoridade competente que isto estaba sendo así, non se castigou a empresa. Nos compramos posteriormente as contas cando se depositaron e, consultando con expertos, podemos entender que o valor aproximado que tiña a empresa nese momento, entendendo o seu valor inmobiliario, a capacidade que ten dentro do centro, estaba en torno a 30 millóns de euros, e xa o pasado ano propuxemos que nunha situación na que a empresa estaba en preconcurso de acreedores e, polo tanto, cun risco de peche, como poden estar calquera empresa dentro dun preconcurso se non se resolve esa situación antes do concurso, pois propuxemos que a Xunta se fixera cargo da propia empresa. Aquela altura entendíamos que había diversas fórmulas. Unha era a expropiación, tendo en conta que había un interese, o que justifica e ampara a propia lei española, superior, que era a atención sanitaria, porque, lembremos, había un risco máis ou menos certo de peche da empresa xa que se atopaba en preconcurso, ou, evidentemente, a compra por parte da Xunta de Galicia, algo que era factible. Como nos temíamos, esa renegociación que serviu para sanear as contas da empresa, porque temos que ter en conta que a factura de medicamentos é unha parte importante dos gastos que ten calquer centro sanitario, e que neste caso a renegociación supuxo 15 millóns de euros máis, que ademais, como di un informe do Consello de Contas, estima que os cambios no concerto, tamén pola variación da cápita que ten o propio concerto, farán que Povisa ingrese cada ano entre 3,5 e 4 millóns de euros máis, o que serviría en grande medida para paliar as pérdidas da empresa, e, polo tanto, existiu un saneamento con cartes públicos dunha empresa que era coñecedora a Consellería de Sanidade que se ia vender. Nós seguimos insistindo que, pese a que, evidentemente, a asunción deste centro, que é un centro privado, unha empresa neste momento, por parte da Administración Pública, por suposto, require unha fase de negociación cos axentes sindicais en relación ao que ten que ver coa parte administrativa da asunción dos traballadores e traballadoras. Creemos que o que non se pode estar é xogando de maneira continua cunha situación que afecta sempre a clase traballadora,
en forma de traballadores e traballadoras da propia empresa, e onte lembrei todo o que levan padecendo dende o ano 2010, previamente tamén, porque hai que recordar que as ratios de persoal non son as mesmas que ten o Servizo Galego de Saúde e en realidade se traballa en peores condicións. Con todo que nos criticamos o descenso de plantillas dos Sergas, en Povisa están as plantillas inferiores de maneira histórica, non? E as que traballamos no centro tamén o sabemos. Pero, ademais desta cuestión, dende o ano 2010, a conxelación das condicións laborais, das posibles melloras coa conxelación, dese convenio colectivo supuso a pérdida de capacidade adquisitiva que se materializou tamén cos recortes horarios a moitos traballadores e traballadoras que veron reducidas as súas jornadas laboral fundamentalmente a partir do ano 2013, que foi cando, lembraba eu onte no pleno, se materializou esa folga indefinida que levaron os traballadores e traballadoras cando a Xunta mirou cara a outro lado e a empresa decidiu, despois de renovar ese concerto, despedir fundamentalmente, eran limpadores e limpadoras da empresa, auxiliares administrativos, pero tamén outros postos, que levou unha reorganización da plantilla e tamén se reduciron as quendas horarias. Volveu a haber problemas en 2014, volveu a haber problemas en 2015 e, como saben as súas señorías, se protagonizou cos novos recortes de plantilla unha folga de fame pois bastante gravosa no personal fundamentalmente, pero tamén no económico para a plantilla. Estiveron moitos días de folga de fame con problemas de saúde. Eu recordo estar acompañándoos no hall do centro e realmente a situación era moi complexa para eles. Dende entón non se melloraron as súas condicións laborais e, polo tanto, nos dicimos que os traballadores e traballadoras sempre pagaron porque todas as renegociacións de convenios do concerto singular por parte da Xunta de Galicia non serviu para mellorar a súa situación laboral e, polo tanto, para mellorar a calidade asistencial dentro do centro, pero que, ademais, pagan con esta venda as 135.000 persoas que teñen a súa asistencia ali, porque non é certo que se podan mudar todas e todos. Evidentemente, pedir o cambio de centro un acto administrativo, as 135.000 persoas poderían ir e cubrir o papel, eso é obvio, pero é obvio que non hai capacidade dentro do Álvaro Cunqueiro de asumir, e dentro do resto de centros, no Meixoeiro tamén, de asumir esa atención sanitaria, porque un volume elevadísimo de cartillas, eso é obvio para calquer persoa. Precisamente por iso nos criticamos dende o inicio a reducción de en torno a 500 camas públicas que se deu cando se mudou o proxecto do Álvaro Cunqueiro e se redistribuíron tamén nos outros centros. Non se reduciron todas no Álvaro Cunqueiro, sino que tamén no Meixoeiro e fundamentalmente no Nicolás Peña, coa reestruturación dos propios servicios. Esa reducción facía obvio para todo o mundo que entender que iba a ser necesarias as camas que aproximadamente son as mesmas, unhas poucas máis, que ten o Centro Médico Povisa, o Hospital Povisa, e, polo tanto, non é real que esas 135.000 persoas se poidan mudar de centro de referencia, aínda que o quixeran facer, porque evidentemente non todas o querrán facer, pero aínda que o quixeran facer, é obvio que non se pode producir. Nos entendemos que nunha situación de precariedade absoluta para os profesionais, que ademais son números, como dixen onte, porque en ningún momento se lles informou, se lles consultou por parte da empresa, nin por parte do Servizo Galego de Saúde. Non se pode obviar que aquí hai un concerto singular e que a Xunta non é un mero convidado de pedra perante unha compra dunha empresa como esta. E eu teño que lembrar que ano pasado se utilizou un argumento que era que a Xunta pois era o principal acreedor, cando non é certo, de Povisa, administrativamente incorrecto. En realidade, o Sergas non é un acreedor da empresa, pero se asumiu para poder participar dese preconcurso de acreedores e, polo tanto, non é un axente externo á Consellería de Sanidade o que aconteza nesa empresa. Polo tanto, nos entendemos que compre, e sobre todo cando vimos cal foi o valor da transacción, reclamarlle á Xunta de Galicia que estude a fórmula administrativa máis axeitada e favorable que permita ao Servizo Galego de Saúde asumir a atención sanitaria de Povisa, garantindo tanto os postos de traballo como as prestacións sanitarias. Nos entendemos que non pode haber unha excusa, remato xa, de índole administrativa. Por suposto é complexo, nos non banalizamos ou non reducimos o que suporía este tipo de medidas,
medida. Non lle pedimos en ningún momento a medida concreta a Consellería de Sanidade. Xa expliquei, o ano pasado había varias posibles, tendo en conta o preconcurso e o valor que tiña nese momento a empresa. Seguramente agora se reduciron e probablemente fora a compra a única que se poida ater a propia administración pública, pero eu creo que é imprescindible porque, ademais, non hai visos a medio plazo de que de outra maneira se poidan asumir dentro da sanidade pública a globalidade das cartillas, como pola contra, remato xa, manifestou o Consello de Sanidade onte aos traballadores na reunión que mantiveron onte pola mañá na Consellería. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Solla. Polo Grupo Mixto ten a palabra a señora Vázquez Verao. Bueno, sí, o primeiro é lamentar onte as evasivas do Conselleiro de Sanidade ante as preguntas, neste caso do resto da oposición, que